pola cuestión sanitaria, pola situación sanitaria da xencia, unha vez máis, en este Consello Galego, que obviamente en primaria como en secundaria, pois por participar na mesma. Quixera dar as gracias a todos os membros deste Consello por presente deste curso. Por unha parte, bebemos en gran parte da experiencia, como sabe, o presidente deste Consello, vai dirigindo a palabra. Con traballo, con esforzo, con novas voluntades das propostas que o Consello ten que elaborar ou ten que presentar dentro das competencias e do seu dos membros. Pensou que pois fai un ano xusto por estas épocas. Foi un ano de muchísimas incertezas, con muchísimos medos nos seus inicios e que afortunadamente... Decir tamén en este sentido que na xestión de recursos por parte da Consellería de Educación se plantexa pois manter todos os recursos que sexan precisos, igual que se fixo o ano pasado, e no debate de profesorado, que é un debate pois que está pois moi presente, decir que por parte da Xunta de Galicia, obviamente, se van a poñer a disposición todos aqueles profesores e docentes que sexa necesario para cumprir os mandatos sanitarios. Xa se fixo en primaria, onde temos xa a conformación do grupo de burbulla, onde foi necesario xa o ano pasado facer unha serie de desdobres e este ano nos manteremos co profesorado correspondiente, e tamén en secundaria, só que en este caso temos que agardar a que por unha parte rematen os exámenes de setembro para coñecer a conformación dos grupos, e tamén temos que agardar a que se complete o proceso de matriculación de formación profesional, algo que é tremendamente importante, xa que estamos tendo pois un número moi importante de incremento no ámbito da formación profesional. Pensade que no primeiro requerimento de matrícula houve casi un incremento dun 10% respecto ao ano pasado, e temos que ver tamén como se conforman todos os grupos para dotar de profesorado pois aos mesmos. En definitiva, teremos todos os recursos necesarios, teremos os profesores que sexan necesarios, por unha parte, para dar cumprimento pois aos mandatos sanitarios que existen e que foron acordados de xeito unánime na conferencia sectorial por parte dos ministerios, tanto de Sanidade como de Educación, e por parte das comunidades autónomas correspondientes, como tamén para garantir pois a nova oferta educativa que se plantexe tanto en ámbitos de formación profesional ou en outros ámbitos. Como saben, Galicia está ahora mesmo pois nunha porcentaxe de población vacinada no grupo 12-19, que está no 82, máis do 82%, un resultado francamente bo, derivado do esforzo que se fixo semana pasada, vacinando tanto con dosis de Moderna como de Pfizer a distintas edades, e que nos vai permitir, se todo vai como está previsto, que na semana do inicio do curso, esa semana do 13 ao 20 de setembro, poidan a maior parte destes nenos pois acadar a pauta completa. Yeah.